Desto contarei de grado un gran milagre probado que fez por un ordiado clérigo a dos santos fror. Este era todavía moi dado a Santa María e cuantele máis podía puñaba en Salor. Onde fora dun camino ía este pastoriño, encontrou un menino que lle dise: «Moi mellor vos guiarei se quiserdes ir mío e mi algo derdes, e se vos esto fecerdes, só non hallades pavor que vos mal fasan ladrones de noutros maos peones». E el fillou pepiones e deu llendo a seu sabor, e pois que llos houve dados, levou per seus pecados o estaban ajuntados ladrones o traedor. Sempre os seus vale de mal todavía, guardaos en ala mi Santa Señor. Que o logo mal chagaron e todo debullaron e no algar deitaron que non había peor. En ningún lugar e fondo era moi de no redondo, mais sabía ir abondo de moita maxeiror. Sempre os seus vale de mal todavía, guardaos en ala mi Santa Señor. El así yuso caendo, Santa María dicendo ía, que o acorrendo foi logo e del guardador que non caese ben yuso, como é de caer uso, mas nun lugar escuso de costa, o morador foi aquela noite. E tantos deitaron pos el de cantos, onde houve moitos espantos, mais ben son o sabedor de como non foi ferido, mas, en como eu hei oído, contra a luz deu o apelido, chamando do Salvador Madre, e eles fugiron, mas ante o foio cobriron. E pastores lo oíron, que alí en derredor eran en ese deserto, e poilo foio aberto houberon, viron deserto yacer aquel pecador. Sempre os seus vale de mal todavía, guardaos en ala mi Santa Señor. E logo cordas preseron, que lle deita más houberon, e así o entrouxeron, mais chegades en cor. E pois houve contada a verdade demostrada, foi deles por eloada, moita dos santos maior. Sempre os seus vale de mal todavía, guardaos en ala mi Santa Señor.